En Lousame, a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, foi recibida no Concello pola alcaldesa Teresa Villaverde. Xa no interior da Casa Consistorial mantivo un encontro coa rexedora, no que tamén participaron varios membros do Executivo e o voceiro do Partido Socialista, Juan José Prego. Na xuntanza fíxose un repaso aos investimentos do Goberno Central na localidade, que superan o €500.000, con actuacións encamiñadas á reducción da contaminación lumínica e á mellora da eficiencia do alumeado público, a través do IDAE, ou para a musealización digital e a adecuación do edificio histórico das Minas de San Fins. Escoitar, creo que é fundamental que as administracións nos escoitemos e, sobre todo, coñezamos máis de primeira man cales son as necesidades para poder trasladar a quen corresponda. En ese sentido, pois creo que a veciñanza, ao final, o que espera de nós, das institucións, é que teñamos a capacidade de escoitarnos, de entendernos e de traballar conxuntamente para o que creo que demandan de nós, veciños e veciñas, non? Que demos solucións aos seus problemas. A subdelegada aproveitou a visita para anunciar que Lousame será tamén un dos 51 concellos de menos de 10.000 habitantes da provincia que se van beneficiar do programa para ampliar a conectividade 5G no rural. Un programa que conta cun investimento de 9,3 millóns de euros. Posteriormente, María Rivas visitaba tamén o CEI plurilingüe de Outes, polo seu compromiso coa economía circular e o cuidado do medio ambiente, que lle valeu ademais o recoñecemento do Ministerio de Educación como un dos 10 centros educativos máis sostibles de España.